Veña, brainstorm para o Nadal. Ai, pois vou facer un Excel coas ideas que vayan xurdindo. Se pens... podíamos facer un vídeo estilo Michael Jackson que facía que contrataba a alguén famoso para... Non che... Non. Iso está máis visto. Hai que salir do típico do Nadal. Tenemos que estresarnos os cerebros. Bueno, a min ocorreseme que unha boa idea podería ser xuntar a todos os artistas da historia e facer un vídeo. Ostras, pero a ver, como facemos eso, Tami? Pódese facer. Quen eres? Son unha científica experta en moléculas, transmutación e teletransformación. Todas esas palabras rematadas en ción. Este aparato que acabo de construir permítenos viaxar ao pasado metendo o nome do músico, dándolle a boliña e viaxaríamos ao pasado. Genial, e a que estamos agardando? Vou a buscar a merenda por viaxe. Vaya temazo. Vai no petano Palacio Real. Vamos, moza, temos que ir a Casa do Rock, á festa. Que iso da Casa do Rock? A mellor escola de música. Eu fui un profe de música. Imos. A ti non che parece que isto está moi alto? Beethoven, tes que vir a unha festa na Casa do Rock. Asador! Non, a unha escola de música, a unha festa. E quen está? De momentos, Mozart. Vale. Hicimos. E rematamos a canción así. Perdão, eu tenho outra ideia. Facemos así. Non sei. Esta ideia é melhor. Veña, decidamos o Carl Cruz, a versão de John Montepol. Ela gorda é assim. Que pesadinho estás, George? Oh my god, os Beatles! Paz, sí, pero necesitade que viñades a unha escola de música a dar unha festa. Tendes a azotea para tocar? A catedral, a costellante da catedral, se vos vale? Eu vou se pode fazer assim. Ai que sí, George, veña, imos! Pues claro que a mi próximo concierto voy a tocar la guitarra en chamas con los dentes. Fantástico. Que pode ser mal? Mozos, deixado que estades a facer e vinde rápido pa festa da Casa do Rock. Bueno, rápido, non sei. Rápido non vai a poder ser. Tienes algo con azúcar? This is the end, beautiful friend, the end. Jim, veño a convidarte a unha festa con un montón de músicos á Casa do Rock. This is the end, my only friend, the end. Jim? Estás a falar a mí, Pepe, no Saltamontes? Sí, claro. Tes que vir comigo á Casa do Rock a través da porta da percepción. Conta comigo. Freddy! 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 Eo! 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 Que faz aquí pasando a aspiradora? Iso que non te enteraches que se está montando unha super festaza. Vamos! Yes, alright! Guau! Vaya planazo que tendes aquí. Por que non vos vides comigo a unha festa? No! E por que non? Que vades a quedar facendo aquí? Eu fago unha cousa e despois xa remato con todo. Bueno, Kurt, xa rematarás despois. Venga, vámonos á festa. Vamos, vine comigo. Por fin, David, non che daba topado. Cambias tanto de aspecto? Eres ti, Starman? Sí, son eu, Starman en persoa.
E tes que vir a unha festa conmigo, David. E a ti, contigo bondes esa Starman. Of course. Oh, yeah. Están todos avisados. Bueno, falta María Carey. María Carey, non digades o nome 3 veces e non aparece. Dixestes María Carey? Hello, people! Merry Christmas!